Chegou a hora de... ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión, Buenos Aires, Argentina. Hola, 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 ¿cómo les va? ¿Cómo andan? Espero que todo muy bien. Un programa más, como siempre digo, de Radio ABC. Y hoy, en este programa 252, que estamos muy contentos porque fuimos hasta Carballo. ¿Qué le parece? Nos fuimos a Costa da Morte, estuvimos ahí en Carballo, y vamos a hablar con un escritor, un conocido escritor, que por medio de la asociación Apetéceme, de nuestro amigo Pepe Formoso, va a sacar el final, si se quiere de alguna manera, de una serie de libros que son todos turísticos con respecto a Costa da Morte. Y aprovechamos esa oportunidad en la cual lo está presentando el día 5 de diciembre y nos pusimos a conversar con él y hablamos no solamente del libro, hablamos un montón de cosas referentes a Costa da Morte, hablamos de otro montón de cosas con respecto a la revista Alborada del ABC del Partido de Corcubión, porque tuvimos una grata sorpresa en la cual, bueno, él conocía la revista y habló un poco de la historia también de lo que hace el Corcubión con respecto a los primeros años de la fundación de la revista y demás, y las fotografías que venían en esas revistas, que estaban sacadas por un personaje que se llamaba Camaño, de ahí de la zona de C, y el cual él hizo un relevamiento con respecto a la vida de él. Así que bueno, hablamos de un montón de cosas, de infinidad de cosas. Inclusive tenemos hicimos el noticiero de actualidad, y bueno, resulta que ahora a Pera de Avalar avala en serio, porque había dejado de avalar por distintos problemas en la vida. ¿Se acuerdan que se rompió la Pedra de Avalar? Tuvo problemas, la volvieron a pegar, se le pusieron hasta unos alambres y cosas por el estilo para tratar de arreglarla, y no avalaba. Y bueno, el MAR se encargó de que avale de vuelta, y hoy en día ya está avalando de vuelta la Pedra de Avalar, Ali de Muxía. Entonces le pregunté, como él tiene la casa en Muxía también, con la señora, porque la señora es de Muxía, y me contó todo con respecto a lo de la piedra, cómo es la novedad esta de que ahora a Pera de Avalar vaya avalando como corresponde. Así que bueno, la verdad que bueno, una conversación maravillosa que tuvimos con Jean Fernández, este gran escritor y este personaje hermoso de nuestra Costa da Morte, ¿sí? Ahí viniendo desde Carballo, como digo yo, conversando con él. Bueno, vamos a hacer una cosa, pasamos una visita del Corcubión y después ya va la nota. Y todo esto, como siempre, mezclado con la mejor música de Galicia. Bueno, nos vemos al final. Un beso. Bartolo tiña unha filla que lle chamaba Leonore. Un día estaba sentada cosendo no corredore. O corredor xa de vello tiña abertura no piso, se da baixo se miraba, víase o paraíso.
Joaquín mirou cara arriba, cos olliños contemplaba as perriñas da rapaza nunha mesiña sentada, tapes as pernas. Se viene nuestra comida de fin de año en el ABC del partido de Corcubión. El día 14 de diciembre te esperamos desde las 13 horas en nuestro campo de Corcubión, en Juan Carlos Cruz 1871, para que vengas a pasar con nosotros la última fiesta del año en el ABC del partido de Corcubión. Vestite con algo de blanco. No te digo que vengas todo de blanco como si estuvieras en la isla de Cuba o algo por el estilo, pero tráete algo de blanco. Esa es la consigna, para que vengas a pasar con nosotros la fiesta de fin de año en el ABC del partido de Corcubión. Ameniza a la orquesta la nueva Calypso y además el DJ Pascual. O sea que la van a pasar con buena música, tanto con DJ como la orquesta nueva Calypso. Menú: fiambres surtidos, bondiola de cerdo con ensaladas varias, flan con crema, bebida y por supuesto el brindis con sidra y pan dulce para ir ya adelantando lo que va a ser los festejos de las fiestas de fin de año. Acuérdense, el domingo 14 de diciembre, desde las 13 horas, en nuestro campo Corcubión, en Juan Carlos Cruz 1871, Vicente López. Si quieren reservar, como siempre, tienen que llamar de lunes a viernes al 155-410-0106 y el 155-249-3775. Y de lunes a sábado de 10 a 17 horas pueden llamar al 155-618-7713. Acordate, venite con algo blanco, vestido blanco, puede ser una camisa blanca, un pantalón blanco, lo que quiera, hasta un sombrero blanco puede traer, no importa, no hay ningún problema. Y vení a festejar con nosotros el 14 de diciembre la gran fiesta de fin de año del ABC del partido de Corcubión. Te esperamos, Mirá que yo voy a estar fijándome ahí en la puerta a ver si venís o no, Dale, un abrazo. Anda sempre Joaquín, anda sempre Joaquín, coa gaita, pandeiro, gita e re violín, coa gaita, pandeiro, gita e re violín, acatado conexo, anda sempre Joaquín, anda sempre Joaquín, anda sempre Joaquín, coa gaita, pandeiro, gita e re violín. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, tengan todos ustedes un programa más de Radio ABC y estamos muy contentos. Nos fuimos hasta Carballo, allí en la Costa da Morte, pero verdaderamente vamos a hablar con un personaje, se podría decir, tranquilamente, en el buen sentido de la palabra, pero él nació verdaderamente en Bamiro, en Vimianzo, pero bueno, por distintas circunstancias, hoy está en Carballo, pero ya está aposentado. Ya dejó de trabajar, y es Jean Fernández Carrera, que es un escritor y profesor de esa zona de la Costa da Morte, que es algo impresionante. Lo vamos a saludar. Hola, Jean, ¿cómo le va? ¿Cómo anda? Pois moi ben, boa noite, aquí xa temos noite, así que encantado de falar con vos e falar para esa comunidade galega e tamén da Costa da Morte, que está aí en Argentina, ¿no? Uh-huh. Hai, bueno, pois hai moitos vínculos entre esa Galicia que está aí no exterior, esta Galicia que temos aquí, la Costa da Morte, ¿no? Uh-huh. Sí, yo verdaderamente cuando estuve leyendo un poco sobre su currículum y un poco su trabajo,
Lo primero me di cuenta era que era de Bamiro, de Vimianzo, y yo dije, bueno, entonces como nosotros tenemos una mayoría de gente que es de Vimianzo dentro de lo que es la institución, digo, van a estar contentos nuestros paisanos de poder escuchar a un paisano de ellos, así que Pois sí, aínda que o nacemento meu en Vimianzo foi casual, como outras cousas que hai na vida casuales, porque os meus pais dedicábanse a vender género, bueno, roupa e telas, e estaban parando na Feira de Baio, porque a parte donde se celebraba a Feira de Baio pertenecía, que era Bamiro, e do Concello de Vimianzo, aínda que está ao lado de Baio. E, bueno, pois estando ali unha temporada, botando ali unha temporada aí, pois fui onde nací eu, e despois fomos para a Ponte do Porto, para Camariñas, a vivir ali, non? Na Ponte do Porto, que non queda lonxe, pero xa é do Concello de Camariñas. E, bueno, despois caseime en Muxía, e estuve casi toda a vida profesional en Coristanco. Por eso pasamos a vivir aquí en Carballo, pero como, bueno, a miña esposa é de Muxía, pois agora vivimos entre Muxía e Carballo. Quer dicir que eu son tamén un cidadán da Costa da Morte, porque conozo esas dúas Costas da Morte, que non son moi distintas, pero que, bueno, que son a parte sur da Costa da Morte, que é a parte de Muxía, Fisterra, Corcubión, toda esa zona. O partido judicial de Corcubión, en definitiva. Efectivamente, conozo moi ben, porque, bueno, pues levo moitos anos vivindo, xa estando en Muxía, percorro esa zona con moita frecuencia, pero ao mesmo tempo tamén coñezo ben a Costa da Morte Norte, que é a zona a partir de Soneira, do que sería xa Bergantiños, non? Desde Laxe para arriba hasta, bueno, Ponteceso, Malpica, Coristanco, Carballo o Alaracha, ¿no? Sí, sí. Igual hubo una etapa, por lo que estuve leyendo, que usted vivió ahí en Covelo, en Pontevedra, ¿puede ser? Bueno, sí, sí. Eso aí está tamén outra, dicir, os meus pais eran vendedores, efectivamente, de telas, e viñeron de Covelo, dunha parroquia que se chama Agraña. Entonces eles, bueno, pois xa os meus avós xa vían a esta zona de Bergantiños, sobre todo a zona de Buño, a vender, porque, bueno, Buño tuvo moitísima actividade e era un importante centro económico coa venta do que era a cerámica, e, por lo tanto, eles viñan aquí, porque, bueno, pois había xente que tiña diñeiro que para entonces eran vos clientes, ¿no? E quedáronse aquí, e eu os primeiros anos de infancia paseinos precisamente alá nese concello de Covelo, e despois vin xa para Ponte do Porto con 10, 11 anos, e claro, xa me instalei aquí nesta zona da Costa da Morte. Bueno, a ver, como para que la gente pueda tener un poco idea, porque por ahí hay mucha gente que lo conoce y gente que no, escuchando la radio, tenemos que hablar un poco de la parte escritora que tiene el señor Jean. Que bueno, una de las cosas es, por ejemplo, no sé, hay libros como Terra da Petaca, que son ensayos en definitiva. Bueno, y acá empezamos una de las más importantes que usted va a presentar ahora de vuelta, que es la Guía Turística Cultural de la Costa da Morte, que eso lo va a hacer por medio de Apetéceme, con el amigo Pepe Formoso, y que va a estar presentando mañana jueves este nuevo libro de la Guía Turística Cultural. Cuéntenos un poco. Sí. Bueno, vamos a ver. Este libro, o que está cerrando un ciclo. Sería, digamos, ou espero que así que cerre un ciclo que eu lle dediquei a Costa da Morte. É dicir, son un ciclo de 10 libros. E precisamente empeza con ese que nomeabas ti, que era a Costa da Morte, Guía Turística e Cultural. Non era o título deste último, que é
A Costa da Morte naturalmente única, que é o que imos presentar mañán. Entonces, ese ciclo de 10 libros, pois a maioría deles que eran de formato de bolsillo, de guía de recorrido do territorio para levar un viaxeiro, un turista ou un mismo daqui para ir recorrendo o territorio e irse informando, que quixen, digamos, cerrar ese ciclo con un libro que fora máis de un tamaño maior, un libro máis de visual, de estar, por exemplo, pois cando unha persona pois entra nun establecemento turístico ou nunha casa, ou, por exemplo, vai a unha feira de turismo, pois levar un libro, digamos así, moi visual, con moita foto, é atractivo, non? E iso é un pouco o que se vai a presentar mañán, non? E son un total de 45 lugares da Costa da Morte que están distribuídos nos 17 concellos que a forman, que a constitúen, e entonces neses 45 lugares que tratan sobre, digamos, lugares emblemáticos de tipo natural, paisaxístico, despois outros lugares que recollen os monumentos históricos tamén de maior realce, e despois están as vilas, que son unhas 10 vilas, que son as que están na costa, non? Entonces ten como eses 3 bloques de lugares, e de cada lugar o que se fai, dedícase a cada lugar 6 páxinas, con moita foto e información, e vai en 3 idiomas. Vai en galego, en castelán e en inglés. Porque, bueno, a Costa da Morte, como se sabe agora últimamente, colleu, digamos, moita importancia a nivel turístico, é unha das zonas turísticas máis atractivas de Galicia. E entonces, pois, hai que abrirse nese aspecto de chegar a eses visitantes que falan idiomas, porque eu vexo muxía que agora hai turistas de todo o mundo, é dicir, vemos desde xaponeses, vemos pois de Sudamérica, norteamericanos, de todos, de Australia, tal. Entonces, pois darlle abrir ese coñecemento da Costa da Morte a toda esta xente, pero tamén, ollo, tamén van dedicados os meus libros sempre a xente dos propios habitantes daqui, porque eu teño, bueno, como educador e como profesor, sempre me interesou moito que as persoas que viven nun territorio que o conoceran, que o recorreran a pé ou en coche para disfrutalo, pero ao mesmo tempo tamén para coñecelo e valoralo, porque non podemos valorar e defender ou conservar algo que descoñecemos, e, polo tanto, aí vai un pouco a idea das miñas publicacións, sobre todo as que van dirixidas á población, tanto da Costa da Morte como de fora, a conocer o territorio. Eso é moi importante. Yo por lo que veo, y por lo que estoy leyendo, y por lo que veo de su trayectoria, la mayoría de todos sus ensayos o libros son la mayoría guías turísticas o trabajos turísticos, en definitiva. No sé, por ejemplo, sí. Lugares de encanto da Costa da Morte, rutas para descubrir la Costa da Morte, a Romería da Barca, y así sucesivamente. Digamos que se quiso especializar en eso específicamente, siempre o... Bueno...
dentro das miñas publicacións hai, por así dicilo, 3 apartados. Un apartado é libros dedicados aos escolares, é dicir, que serían manuales de texto, que fixen bastantes para alumnado de primaria e secundaria. Eses non se están aí recollidos porque, bueno, foron libros xa dedicados para eso, a didáctica, ¿no? Aprendizaxe, por exemplo, de xeografía, de historia, de lectura, esa parte pedagóxica. Fui dos primeiros libros que escribimos, ¿no? O que escribín eu, e xunto tamén con algunhas persoas máis. E despois hai unha colección, por así dicilo, dedicada a Costa da Morte, ao territorio de Costa da Morte, que son todos eses libros que aparece casi sempre a palabra Costa da Morte, ¿no? Despois, aparte desos, hai libros tamén de persoas ou de lugares concretos. Por exemplo, eu teño 2 libros dedicados aos maiores fotógrafos que hai na Costa da Morte, que son, que seguramente que conocerás, que é Ramón Camaño, un muxián ilustre, que xa escribía en Alborada, bueno, mandaba fotografías, e hai moitas fotos del publicadas en Alborada, a revista esa, precisamente do ABC, ¿no? E despois está Vidal, José Vidal de Laxe, que foi unha familia de fotógrafos, empezou co seu pai, que era Plácido, despois continuou José Vidal, o seu fillo, e despois continuaron os fillos destes. É dicir, que foron os 2 fotógrafos históricos máis importantes da Costa da Morte, que foron estes 2. E a cada un dediquenlle tamén un libro, ¿no? Para, no que se recolle, pois, a súa biografía e as súas fotos así, bueno, unha selección de fotos. E despois tamén teño algún, por exemplo, de cultura popular, pois como un caso de Coristanco, teño dedicado dos nenos, e despois hai algúns tamén que son, digamos, específicos de concellos, porque eu quixenlle deixar un libro en cada sitio que estuven ou que vivín. Entonces, pois fixen un libro de Covelo, da parroquia de Covelo, a Graña, dedicado aos meus veciños, ali de cando vivín na infancia. Outro libro, bueno, de Muxía teño varios libros, pero unha guía de Muxía, aparte de que teño o da romería da Costa da Barca, ou tamén sobre a pesca. Outro dedicado a Carballo, ao concello onde vivo, e outro dedicado a Camariñas, que foi publicado ano pasado. Presentouse na mostra do Encaixe. Quer dizer que o que sí que a unión de todos eses libros sí que teñen, bueno, pois un estudio sobre o territorio. Ás veces son máis extensos, collendo o territorio completo, como a Costa da Morte, e outras veces son específicos. Teño tamén un libro que tamén era algo que me gustou sempre, pois, coñecer, que é sobre Moraime, a parroquia de Moraime, que ten unha historia enorme, que se titula Moraime, Centro Histórico da Costa da Morte, porque, bueno, para divulgar e dar a conocer ese, bueno, a verdad que agora consérvase esa iglesia románica tan bonita, non? Pero tuvo moita historia, porque hubo un mosteiro, Moraime, xa hubo restos romanos e todo eso. Entonces, quer dizer que é unha, bueno, bastante variado o que as publicacións, pero as que máis destacan precisamente son as da Costa da Morte, ¿no? Y por lo que estuve leyendo también tuvo un trabajo ahí en Tomiño, en Pontevedra. En Tomiño estuve xusto, en Tomiño tamén estuve dando clase no Baixo Miño, en Tomiño. Fui o meu primeiro destino definitivo que me deron despois de cando empecé de maneira provisional, estuve en Coruña e despois a praza definitiva deroma en Tomiño. Estuve solamente en Goián, precisamente, que é unha vila, unha pequena vila de Tomiño. Estuve solamente un curso, non? Pero é unha zona que, bueno, que teño tamén aprecio, porque eso, cando empezas a traballar, pois sempre vas con esa ilusión de conocer aquelo. Ao lado de Portugal, pois viaxaba con frecuencia, que ao lado había
chamaba a atención, por exemplo, os apelidos que había portugueses, como Ameixeiras, bueno, así, ou Laranxeira, que estaban así eran corrientes ali no alumnado, ¿no? No, estaba leyendo esto porque casualmente, bueno, tengo un amigo que es ahí de Tebra, de la aldea de Vilameán, de Tebra, que vive ahí sí. en Vilameán, Sí. y bueno, entonces Sí. leí Tomiño y le pregunté por eso, por una cuestión de curiosidad, nada más. Sí, pues y otra cosa de la que también, ya vamos a volver al libro, pero me parece interesante que usted toda la mayoría de su profesión como maestro la pasó ahí en la Ponte do Porto. Y hace poquito tiempo sí, bueno, nosotros hablamos, o le hicimos un reportaje a una maestra que se retiró y que se le hizo un homenaje muy grande a esa señora. sí. Y habló sobre todo la trayectoria del trabajo que hizo ella ali no Ponte do Porto, ¿no? A maioría da miña vida profesional pasei en Coristanco. Na Ponte de Porto, efectivamente, como eran ali, teñan a casa meus pais, pois eu, o primeiro traballo que tuve xa de contratado, tan pronto acabei a carreira, solicitei plaza, e como había falta de profesores, pois xa me deron ese ano na Ponte do Porto. E fui un ano tamén que traballei con José Bañagei, que era o que escribiu ese libro dos naufraxios, un profesor de que estuvera de profesor en Camelle, despois viñera para Ponte do Porto, e conocino, e digo que, bueno, pues coincidimos ali con varios profesores que, claro, hoxe xa non hai ningún, porque eu fui, hai moitos anos, xa creo que foi no 73, me parece, o curso 73, non? Pero sí, a Ponte do Porto, sí, para min, pois é un dos lugares que vivín, parte da infancia, de adolescencia, de xuventude, por lo tanto, pois teñolle ese aprecio, ese cariño, aínda que, por certo, vou pouco por ali, porque como, bueno, pois unha vez que faleceron xa os meus pais, pois vas menos, ademais, como temos casa en Muxía, pois apenas vou xa poucas veces, non? Vou poucas veces para Ponte de Porto por Camariñas, pero bueno, non me olvido de esos años vividos allí, ¿no? También usted es presidente, por lo que estuve leyendo, sí, de la fundación del Instituto... No, del Instituto de Estudios Bergantiñáns. Exactamente, del Instituto de Estudios Bergantiñáns. Este sí, levo pois moitos anos vinculado a esta asociación, desde que naceu prácticamente, que naceu no ano 2000, bueno, 1999 e 2000, ¿no? E empecé sendo secretario e despois a partir do 2007 pois xa fui un presidente e sigo. Entonces, pois estou moi vinculado a esta asociación. É unha asociación que se dedica fundamentalmente tamén a estudiar o entorno, que levamos publicado pois bastantes traballos desde o ano 2000 e facendo viaxes recorridos polo territorio a pé, polas parroquias, en coche tamén, e editamos cuadernillos con unha especie de libriños cortos de cada desas parroquias que recorremos. Entonces, e levamos feito xa, me parece que sobre 19 cuadernillos deses, e despois tamén editamos un libro sobre o río Anllóns, que é o río que atravesa Bergantiños, sí, desde que nace na Laracha hasta que desemboca en Ponteceso, na Casa de Fondal, ali ao lado da Casa de Fondal, e tamén sobre o Monte Neme, un monte típico ou mítico que hai aquí en Bergantiños, porque era xa o monte histórico con moitas lendas e que se dicía que era o lugar sagrado dos bergantiñáns, non? Bueno, seguimos traballando, estamos facendo aínda, e despois a parte destas rutas que facemos polo territorio, que levamos recorrido, pois moita, prácticamente pisado case todo o chan de Bergantiños, pois tamén facemos rutas por Galicia, levamos xa
cerca de 20 anos facendo viaxes por Galicia e recorremos as vilas, as cidades históricas máis importantes de Galicia. E incluso salimos tamén a... Sí, No, sí. perdone que me interrumpa. Ahora me acuerdo, claro, usted está en el CEMESCON y yo ya he entrevistado a 2 miembros del CEMESCON, a su presidente. Tamén son da directiva do CEMESCON que preside o amigo Xosé María Lema Suárez, que tamén xa leva moito tempo de presidente e continúa. Pois aí tamén, eu colaboro tamén co CEMESCON, pois organizando actividades, tamén temos tamén feito pois viaxes, aí sei que salimos afora incluso de aquí de España, non? Sí, la última vez en los Cornwall, aí en Inglaterra. Xusto, en Inglaterra, xusto. Pois estivemos este verán pasado. E levamos facendo viaxes así afora xa desde bastantes anos, recorrendo o que se chamaba as Fisterras europeas, como Cornualles, ou estuvemos en Irlanda, estuvemos en Bretaña, en Normandía, bueno, tamén no sur de Portugal, así en Italia, por aí, por varios países. E tamén é unha asociación que tamén leva publicado moitos traballos e moitos libros, que dicir que eu creo que o territorio da Costa da Morte, que non é por presumir, pero creo que hai poucos territorios en Galicia que teñan as publicacións, tantas publicacións dedicadas así ao estudio do seu patrimonio, da súa cultura, como ten a Costa da Morte y estas comarcas que a forman, ¿no? Nosotros siempre decimos, por lo menos desde la radio, y creo que es una realidad, que a Costa da Morte tiene una directiva literaria gigante a comparación de muchas ciudades o lugares específicos de Galicia. Calculo que ya solamente partiendo desde el batallón literario, que eso ya es, sí. No solamente tiene un nombre, o sea, espectacular, sino que también es una usina de cultura con respecto a la literatura. Después tenemos o sea, es como que hay poetas, historiadores, escritores que un poco más salen debajo de las piedras, ¿no?
sabes que hai unha fundación de Gonzalo López Avente, eu son o vicepresidente tamén desa fundación, e, bueno, estamos agora tamén con actividades, estuve aí un tempo parada e agora volvemos, e vamos a presentar precisamente este mes unha pequena novela que escribiu no ano 25, porque fai precisamente este ano que está acabando 100 anos, que escribiu A Buserana, dedicada a esa furna que está pois enfrente de Muxía no monte de Cachelmo, onde acaba o monte Cachelmo no mar. Hai unha enorme furna, que hai xente mellor que non sabe o que significa furna, pero é como unha cova, unha especie de cova así que o mar se mete dentro, e que facía como un ruido ou unha música, e naceu dai López Avente tamén falando cos veciños, porque os veciños decían que se escoitaba como unha especie de canto aí dentro, de sons e tal, pois se recreou esa lenda que da Buserana. É unha das lendas máis bonitas, máis fermosas que se conserva na Costa da Morte. No, por supuesto, por supuesto. No solamente eso, sino inclusive los grandes literarios que estamos tratando de alguna manera que las letras gallegas los reconozcan, ¿no? Ahí en la zona Sí. de Cas, por ejemplo, uno de los poetas que nosotros creemos, por lo menos desde nuestro punto de vista, más importantes, que es Enrique Labarta Pose, Sí. que todavía no Justo. esté. Aí hai unha comisión aí que está peleando para que se dedique o Día das Letras Galegas, porque a verdad que é un escritor importante, foi un escritor importante, non? Sí, además que, bueno, Jorge Mira también está luchando muchísimo por eso, y que ustedes mírenlo, yo esto lo quiero decir para el público, ¿no? Que muchas veces por ahí dice, bueno, yo qué sé, estamos hablando de un lugar que es una puntita en lo que es Galicia, pero los personajes que estamos hablando y el trabajo que han dado para toda España es impresionante, y que ha salido toda de esa puntita pequeña de Galicia. Son toda gente importante. Sí, debe ser. O sea, el trabajo de Costa da Morte a nivel cultural es un trabajo, pero gigantesco. O sea, sobrepasa la media casi de cualquier ciudad grande de España, tranquilamente. Pois non sei se será esa forza que ten o mar, que teñen as pedras, porque claro, aquí como hai lugares máxicos, como é a Punta da Barca ou é o Cabo Fisterra, eses lugares que teñen unha forza, non, da terra, e ao mellor pois son inspiradores de todos estes escritores que estás comentando, que efectivamente é unha fertilidade enorme na vida literaria de Galicia. Claro. Hai grandes poetas e hai grandes escritores, narradores, e bueno, pois daqui salieron. Sin contar, algo terá o territorio tamén que ver. Claro, sin contar que hasta se fue a vivir a Costa da Morte, pero aunque no sea, él no es de ahí, el gran autor de Las lenguas de las mariposas, que hoy en día es uno de los grandes escritores que tiene España. O sea, inspiraron tamén moitas obras, efectivamente, sí, e películas que se están rodando agora na Costa da Morte. É dicir, é un territorio que ten ese imán de atracción, claro, porque é singular, efectivamente, algo que a natureza, tivemos moita sorte na Costa da Morte coa natureza, porque esa forza do mar, esa paisaxe tan variada como é, non? Unha costa así que ten esas partes abruptas e de cancisas e peligrosas e tal, pero tamén ten as partes, digamos, amables, como son as rías de, por exemplo, de Ponteceso, ou a ría de Camariñas e Muxía, ou a ría de Corcubión, non? É dicir, ten ese contrastes, e a verdad que é un territorio con moita personalidade. Estábamos hablando de la maestra,
en su momento, y Sí. me decía yo, lamentablemente tengo que apelar a la lectura, porque mi cerebro últimamente viene bastante quemado. Es una manera de decirlo, ¿no? No es que sean los años, es que uno tiene 40 cosas en la cabeza, lamentablemente muchas veces no se puede. Era la señora Silvia Lijo. Ah, Silvia Lijó, sí. Silvia Lijó, sí, Exactamente. la conozco Y bien. que se le hizo, Sí, hasta el punto se le hizo un homenaje sí. que le hicieron Efectivamente, sí. Esa estuvo moitos anos traballando na Ponte do Porto. Foi dunha segunda xeración que eu xa marchara dali e viñeron un grupo de profesores para o centro, que eu algúns deles xa conocí na carreira, e outros pois conocinos posteriores, non? Agora xa están tamén xubilados, e Silvia pois tamén estuvo no Semescón, na directiva. Agora xa non participa, pero sí, eu fui compañeira dela ali na directiva do Semescón, e conocémonos ben, e unha gran profesora que, bueno, pois todo o grupo ese que coincidiu aí na Ponte do Porto eran profesores que levaban un ensino, unha didáctica activa, de participativa do alumnado, e bueno, e fixeron un gran labor educativo, non? Sí. Vou falar en galego un pouquiño, porque a pregunta que teño que lle facer ven por ali a cousa, o sea, ven por a cousa do galego, non? Falaba co rapaz que Manolo Maceda, que vostede coñecía ben, e decíame que lamentablemente os galegos falantes en máis ou menos uns 40 anos van de morrer. Que está morrendo, está morrendo o galego na propia terra, na propia Galicia, porque a maioría dos rapaces agora falan castelán e non falan galego. O sea, por máis que lle den a forma bilingüe de falar nas escolas, non pensan en galego, é unha moda que se implantou, claro, efectivamente, está se estendendo. De todas formas, de Galicia, a zona máis galego falante que hai en Galicia posiblemente sea a Costa da Morte. É dicir, aquí en Carballo, por exemplo, que é unha vila xa grande, ten a vila sobre 21.000 habitantes e o concello sobre 32.000, aquí o galego está moi implantado, é dicir, todo o mundo prácticamente fala, pero o que distí, efectivamente, a xente nova, bueno, por as circunstancias que foron, que o galego tamén estaba considerado como unha lingua que de pouco valor, que era, bueno, pois que non podías ir a ningún lado con ela, e todo ese desprestixio pois calou. Despois tamén os medios de comunicación tampouco axudaron e todo eso. Entonces, a xente nova, efectivamente, pois está falando moi pouca xente.
vese nas escolas, nos nenos pequenos, que se está a perder. E hai un grave error, porque, vamos a ver, hubo ese mantra, ou chamalle ti como queiras, así esa lenda negativa, dicindo que, claro, os nenos que falaban galego, pois ao mellor non aprendían ben o castelán, entonces pois era un atranco para despois os estudios e todo eso. E está demostrado, e nós tuvemos na enseñanza, podemos contar, porque tuvemos unhas experiencias deste tipo, e polo tanto fixemos tamén un seguimento. E vimos, por exemplo, nós tuvemos, cando estábamos dando clase en Coristanco, tuvemos un grupo de profesores que levábamos un método de lectura e tamén didáctico que non era solamente o noso centro, senón que se coordinaban pois moitos centros de Bergantiños, tiñamos contacto uns con outros, preparábamos as clases e tal, daquela non había materiales en galego, e tíamos que facer os profesores, non? Construílos. E resulta que eses nenos que eran galego falantes, todo, 100%, nos introducimoslle, enseñámoslle a ler e a escribir no seu idioma que traían á escola, e a partir dese idioma, a partir de unha vez que se sentou o galego xa nos primeiros anos, en segundo e terceiro, introducimoslle o castelán. E eles distinguían perfectamente os dous idiomas, e falábanos ben, e saliron uns alumnos, dicir que estaba... que pasa? Pois, efectivamente, o galego, aínda que ás veces a xente non o entenda, o galego suma, quer dicir, non resta, suma. Por que suma? Porque non hai ningunha persona que falemos galego, ni nenos, ni maiores, que non entendo o castelán e que non saiba falar o castelán. Eso sabémoslo todos. Pero ao revés non sucede. É dicir, os que se escolarizan en castelán, despois xa non saben falar o galego. Pero claro, co galego abrimos tamén portas, non cerramos, porque nós temos o mesmo acceso que calquera persona que fala castelán, porque entendémoslo, sabémoslo falar tamén, non? Ainda que eu agora estou falando en galego, pois podría falar en castelán, bueno, ao mellor non con esta soltura, pero falo perfectamente. Sin embargo, os que son galegofalantes a maiores teñen outra abertura, porque, por exemplo, pois van a Portugal falando con portugueses, con brasileiros, con tal, é dicir, teñen, digamos, máis riqueza de vocabulario e outra disposición para aprender outros idiomas. E isto eu sempre o conto, que, por exemplo, dos galegos que iban a Suíza, que había moitos, sobre todo, non? E chegaban a partir dos anos 60, pois sabes que houve unha migración a Suíza, Alemania, por aí, non? E eu tamén tuve un irmán que estuvo ali, que ainda uns sobriños que teño en Suíza e tal, e estuve en Suíza, e, bueno, falando con xente e tal, e víase que os galegos que tiñan esa, bueno, pois falaban galego, falaban castelán e tal, aprendían enseguida, tiñan unha predisposición moi fácil para aprender, por exemplo, idiomas que procedían do latín, por exemplo, francés ou italiano, non? Eran moi enseguida, ao cabo dun mes ou tal, empezaban a entender. E outras persoas que solamente foran escolarizadas ou procedían de outras zonas que tiñan como idioma único, que era o caso, bueno, pois de moitos andaluces ou moitos extremeños ou bueno, casteláns ou que fora. Pois víaselle que a hora de aprender outros idiomas que lle costaba máis. E iso é un dato real, contrastado, porque se vía, bueno, está perfectamente entre eles. E iso demostra que se ti desde pequeno pois vas aprendendo en dous idiomas, como agora tamén se aprende en varios idiomas, porque ao mellor en castelán con inglés ou todo, eses nenos desde pequenos teñen máis flexibilidade para aprender outros idiomas, sí, para comunicarse mellor. Claro, porque la cabeza ya trabaja de manera bilingüe. Efectivamente. E o cerebro desde nenos, desde pequenos, que cando realmente teñen esas facilidades, esas cualidades para aprender idiomas, porque despois de maiores costan moitísimo máis, os nenos aprenden solo,
Pois iso pasaba aos galegos, e sobre todo cando iban afora. E iso pero, sin embargo, pois funcionou esa lenda negra de que, claro, que o galego restaba en vez de sumar. E agora vese que non. Pero, bueno, eu espero, a ver, que non quita... Claro. É unha mágoa moi grande que... Claro, é unha mágoa. E dá gusto, non sei os anos que ti levas vivindo aí, non? Mira, eu son neto, bueno, a xente xa o sabe, eu son neto de galegos. Sí. Nin siquiera sou galego. Eres neto de galegos, quer dizer que xa eres a terceira xeración. Sí, soy a terceira xeración. O meu... De Pontevedra, de Lugo. Sí. Teño xente de Pontevedra, Lugo e Ourense, as 3 provincias. Pues pero máis alá diso, o sea, os meus avós xa criáronme na colectividade. En a casa do meu avó, cando eu era cativo, sempre conto mismo, a xente xa está cansada de escoitalo, que cando eu era moi pequeno, na casa dos meus avós, falábase galego, que non se falaba en castelán. Entón, se ti non aprendías galego, pois non te ibas a comunicar nunca con meus avós. Adentro da casa, o sea... E temos anécdota de moita xente que traballou durante 30 anos nunha aseguradora, que foi un gaiteiro que me ensinou a mí a gaita, chamábase Cesario Rodríguez. Traballou máis de 30 anos nunha aseguradora aquí na República Argentina, en Capital Federal, en Buenos Aires, e nunca falou en castelán. Non sei nin como se comunicara coa xente que andaba alrededor de traballando ali, e escribía a máquina, facía todas esas cousas, pero ele falaba todo en galego, non falaba en castelán. Pois mira, ti eres un magnífico exemplo de conservación do idioma, porque de terceira xeración en Buenos Aires ou en Argentina, rodeado totalmente sempre do idioma, bueno, pois español, castelán, que o idioma aí. E como conservas o idioma galego é que o falas perfectamente, non é por dicir, pero que o falas genial, non? Entón, quer dizer, o galego, se quixera, se houbera boa actitud, podía falar, non é, claro, entendo, por exemplo, vasco, o difícil que lle resulta mellor aprender, sobre todo se a xente que vai de fora, non? Pero é que o galego é moi, eu creo que é moi fácil de aprender e de falar, e ademais, si agora falan o mellor os nenos, pero os seus pais ou os seus avós seguro que falaban galego. Segurísimo, porque eso é imposible. Eu vexo, claro, os meus avós lóxicamente eran galego falante todos, e os meus pais igual, e nós tamén, bueno, a miña filla tamén é galego falante, non? Pero quer dizer que podíase ir transmitindo sin absolutamente, nunca lle iba a interrumpir nada nos seus estudios, nin a lingua, nin aprender castelán, inglés ou que fora. Ao contrario, o que dicíamos antes, eu creo que axuda. Eu acórdome das vellas aquí na Argentina, non? Digo por falar, eu acórdome das vellas, que moitas veces cando iban nas comidas ou cando facíamos os xantares e demais, por aí, cando saludaban ou cando falaban cos mozos ou que sea, falaban en castelán, non tenía ningún problema. Ahora, a hora de facer a fala do cotilleo, automáticamente xa pasaban a galego. O rexouveo, que se di aquí por Bergantiño, rexouveo. Xa automáticamente pasaban a galego, e non había maneira de que o fixeran en castelán. Porque cando empezaban, non... Claro, porque o tiñan tan introducido, claro. Entonces, automáticamente, si querías entender algo, había que aprender galego. Outra cousa non había. Sí, pois, pero bueno, de todas formas, xa te digo, aquí na Costa da Morte está moi presente. Está presente. É dicir, pero vas a Coruña ou vas a Vigo ou vas a Ferrol,
e que sinteste extraño. Eu, por exemplo, recordo cando, bueno, pois, os primeiros anos de bachillerato fixen na Ponte do Porto por libre, íbamos examinar a Corcubión, e despois fun para a Coruña a partir do cuarto de bachillerato, xa estuve ali nunha pensión, iba ao instituto de Monelos e tal, non? E recordo que estábamos varios compañeiros da Ponte do Porto que tamén estaban ali estudiando, ou, bueno, algúns, ao mellor xa coa familia e tal, e salíamos e íbamos polo centro da Coruña, pola Rúa Real, e íbamos falando, pois, como falábamos na Ponte do Porto, en galego e tal, e parecía, a xente ás veces xiraba a cabeza e mirando como dicindo, pero este de onde saíron? Xa estou falando dos anos 60. E o que pasa que finales dos 60, por aí. Ya nos tomaban de terra adentro.
claro que viñas como da aldea, pero en ese sentido despectivo, non? Eres un balbino para eles. Un balbino, ni máis ni menos. E eso, claro, pero había moita xente que era renegada porque na Coruña, aínda hoxe, pero daquela, máis, nos anos 60 máis, seguro que moitos deses que a mellor miraban a tal, os seus pais procedían da aldea e falaban, eran galegofalantes ou seus avós, eso seguro. Segurísimamente. Porque aquí, seguramente, mira, en Carballo, que é unha vila grande agora, pero nos anos 50 ou 60 tiña a cuarta parte ou menos da cuarta parte dos habitantes. Toda esa xente de Carballo prácticamente veu das parroquias de alrededor. Son de zona rural. E claro, toda a cultura esa que da zona rural, que era unha cultura rica, porque, claro, ás veces a xente da aldea pensaban que dicíanlle que eran, bueno, que eran ignorantes. Non, eran ignorantes en certas cousas, pero eran persoas sabias en outras, porque ser unha persona que dunha aldea que se construía, sabía o calendario anual de plantación, de como tiña que facer en todos os produtos, de como sementar, como cuidar o produto, como recollelo, toda esa sobre o que sabía sobre o tempo, sobre, bueno, sobre plantas, era unha riqueza cultural enorme. O que pasa que, claro, era unha cultura que non se valoraba daquela, pero realmente eran sabios, moitos eran sabios. Así es. O sea, falaba o vello Seivane, que é un fabricante de gaita que xa morrera fai moito tempo, que... Non, eu conocí. Conoceu a Seivane. Sí, bueno, a Seivane conocí, máis, bueno, a fillo non tiña moito trato con el, pero teño estado, sí. Bueno, falaba o vello que sempre tiña a costume de decirle a xente, non, que para cortar o buxo había que tal, e para cortar a caña había que tal fecha. O sea, él tenía as datas na cabeza e era algo esa era unha sabiduría, claro, é unha sabiduría, era unha cultura enorme, dun saber, que claro, agora parece que como temos xa as novas tecnologías, pois ese saber xa non conta, que parece que temos todo en internet, e esa é unha equivocación tamén, porque unha persona de antes, e sobre todo no medio rural, eran autónomos. Se vías nunha casa dun labrador, facías o carro, ao mellor un que era un labrador era capaz de facer un carro, claro, ou facer algúns mobles, ou facer os cestos, entendes? E facer moitísimas cousas, é dicir, xente que era autónoma case nese sentido. E hoxe, se nos faltan as máquinas e se nos falta internet, todo eso, quedamos totalmente desarmados e non sabemos facer nada. Non, que hasta pacientes veterinarios, porque non había ni veterinarios naquele tempo. Veterinarios, sí, e facíase, aí está. E eran parteiros, eran médicos, porque aí está, había que... Claro, a situación obligaba a saber de todo. E iso non se valoraba, pero realmente a formación e o saber estaba aí. E era xente, unha, como pasa agora, unha que sabía máis que a outra, porque dependían de ser personas, pero había personas que eran auténticas enciclopedias, é dicir, que sabían moitísimo, conocían sobre o tempo, sobre, eu que sei, moita cultura, unha memoria brillante. E, bueno, pois, eso era así, non? Non era esa ignorancia que pensaban que eran os das aldeas, que eran ignorantes e que non tiñan coñecemento de ningún tipo, non. Era un coñecemento distinto. O que pasa que o que estaba valorado era o coñecemento a mellor de fora, non? De outro da cidade. Me quedou algo en el tintero antes de despedirlo y agradecerle sinceramente la posibilidad que nos da de conversar con usted, porque ya veo que usted también es una, como yo le dije muchas veces a Lema y a unos cuantos que he hablado ahí en la Costa de la Morte, son pequeñas enciclopedias del saber y uno verdaderamente se documenta de cosas, pero lo que sí me pareció muy interesante que usted haya nombrado nuestra revista Alborada del ABC del Partido de Corcubión, y me gustaría saber si podemos tener la anécdota de saber cómo llegó a sus manos la revista Alborada. Pois mira, eu tuve nas mans
a través de Camaño, do fotógrafo Ramón Camaño, cando Camaño tiña unha colección prácticamente de todas as revistas, bueno, porque el publicaba as súas fotos, mandabas a Alborada e publicabas, entonces eu Camaño era de Muxía, ainda que despois trasladouse a vivir a Cee e a Corcubión cando xa tiña unha familia de 5 fillos, entonces había que mantelos e claro, pois Muxía quedaba un pouco pequeno e foise para instalar de fotógrafo a Cee, non? Pero sempre foi moi muxián, porque era, é dicir, sempre Muxía para ele era o seu lugar de nacemento e tamén o seu lugar de afectivo, e era un gran coleccionista de todo, guardaba todo. Que, por certo, ainda temos aí o arquivo que levamos peleando a ver se conseguimos mantelo en Muxía, e levamos, eu intentei con autoridades e tal, estamos intentando eso, de momento non se logrou aínda, pero bueno, os familiares están abertos, é máis culpa mellor de autoridades de administrativas que deles, ¿no? Hay una biblioteca muy interesante en Muxía, donde se podría guardar todo el material de Camaño, ¿no? Xusto, eso é unha teima miña. Entón, eu cando fixen este libro sobre Camaño, que se titula así, Ramón Camaño, Historia viva da Costa da Morte, fono visitar moitísimas veces, xa ele era maior, e ele enseñábame todo o que tiña na súa casa, que ali onde tiña as fotos, e aí estaban as revistas de Alborada, e víamos as fotos, as noticias, e todo eso, non? Entón, a través, fui onde tuve ese contacto con esa revista, non? Publicaban vías que estaban moi actualizados no que pasaba aquí, non? Había, claro, bastante contacto, a pesar de que non había internet. Yo le quiero agradecer sinceramente esto porque es un pedazo de historia y esto muestra a las claras para los nuevos socios, no sé si los nuevos socios, pero los hijos y los nietos de los socios del ABC del Partido de Corcubión que están escuchando el programa de radio hoy, que el trabajo cultural que tuvo el ABC del Partido de Corcubión durante toda su vida, desde su creación hasta el día de la fecha. Efectivamente, somos conocedores tamén das escolas que se fixeron con aportación de cartos que viñan precisamente desta asociación, non? Que se fixeron aquí en Galicia. Ese labor educativo, que eles eran unhas persoas que pensaban, é dicir, eran conscientes de que aquí efectivamente pois non había esa educación, esas escolas necesarias para dar clase á poboación, e había máis pobreza e tal, entonces eles esforzáronse por apoyar iniciativas aquí na terra de onde procedía, ¿no? Así es. Bueno, entonces, en definitiva, para ir cerrando la nota y desde ya volverle a agradecer, digamos que mañana se presenta el libro en Apetéceme sobre ya el último libro de la saga de la Guía da Costa da Morte.
Costa da Morte, sí, bueno, pois eso non, eu creo que deste ciclo penso así en ese estilo de divulgativo como son as guías e todo eso e a dar, pois non quere decir que non vai a facer máis libros ao mellor sobre o territorio, pero non específicos ao mellor xa de todo o territorio, senón por detalles concretos ou de personaxes que me quedan por aí algúns que me gustaría tamén facelo, e traballos ao mellor que, pero espero, creo, nunca se pode dicir eso porque se sabes que a vida dá voltas e tal, pero bueno, os anos tamén van pasando e hai que ir cerrando etapas e, bueno, pois ao mellor este pode ser un bo peche para esa colección de libros que publiquei sobre a Costa da Morte, algúns, se digo, tamén con colaboración de outros autores, ¿no? Hay grandes indianos que aportaron muchísimo también a Costa da Morte, gente de aquí de Buenos Aires, gente de Montevideo, Uruguay, gente de Cuba, que ha dado muchísimo para levantar a Costa da Morte y que ahí, por ejemplo, en Corcubión, en distintos lugares de la Costa da Morte, sería interesante que también se hiciera algún relevamiento hoy un poquitito más llegando al siglo XXI, que tiene más posibilidades de acercarse a la información, que antes por ahí era un poco más dificultoso, y tener una relación como para que los chicos, que también eso es una asignatura pendiente, ¿no? Los chicos de las primarias o de las secundarias, cuando van a estudiar historia, sepan que hubo gente que sacrificó su vida yéndose de la tierra, porque lamentablemente en aquel momento había muchísima pobreza, y trató de aportar lo máximo posible para que sus paisanos de alguna manera pudieran evolucionar, y que si hoy más o menos tienen una educación y tienen todo lo que tienen, lo tienen muchas veces por el sacrificio de la mayoría de la gente que se fue de la Costa da Morte, para dejarle lugar a ellos y mandar aportes de dinero y aportes y contribuciones como escuelas, como grandes escuelas y grandes establecimientos para que hoy en día pudiera ser la Costa da Morte lo que es, ¿no? Así que ahí tiene una asignatura pendiente que si quiere recoger el pañuelo, lo puede recoger tranquilamente, Jean. Sí. No sé, y por último, preguntarle una tontería. Miren con qué voy a cerrar la nota, porque es la tontería más grande. Pero bueno, diga. Me dijeron que la Pedra de Avalar ahora empezó a avalar de vuelta, que antes no avalaba. ¿Es verdad? Usted que va a Muxía seguido, por eso le pregunto. Non é tontería. A Pedra de Avalar é un símbolo da Costa da Morte dos máis grandes, é dicir, é de Muxía, o máis, é dicir, que ten moita importancia calquera de feito. Ahora que empezou a avalar, saliu en noticias de todo Galicia, é dicir, en periódicos, televisión e todo eso, que é dicir, calquera cousa que suceda ali no Santuario da Barca é unha noticia importante. Sí, foi casualidade, pero bueno, vamos a ver. Eu podo che comentar porque eu estaba precisamente ese mes estaba ali, porque botei desde xuño hasta outubro, estaba en Muxía e vin todo, bueno, máis ou menos estuve ali presente eses días que empezou a avalar. Entonces eu contoche un pouco a historia que sucede. A pedra intentouse, xa sabes que rompeu varias veces e intentaron a poñer outra vez, hubo veces que avalou, despois claro soldárona, ou bueno, máis ben pegarona, incluso lle puxeron pasadores tamén metálicos e tal, pero acababa rompendo. Entonces ahora o último que intentaron con uns gatos, sin levar ali moita maquinaria, pero traela ao sitio e non daba avalado, estaba sin fixa. De repente, no mes de agosto, había xente que, bueno, que foi entre eles, sei que amigos da miña filla, incluso ela tamén, que iban ali e puñándose na parte de arriba, con 2 ou 3 personas movíase. Entón, eso, claro, chamou a atención. Porque parecía un milagro, é dicir, algo extraordinario. E que se conta? Bueno, pois, que pasou? Hai moitas teorías, eu teño tamén a miña, como todos, non? Pero eu creo que posiblemente nos días anteriores, en el mes de agosto, hubo uns mares destes de grandes, unhas marcadas,
e que xa da outra vez, cando se moveu a pedra, foi precisamente polo mar. Dixérase dun raio, todo eso, non, pero realmente foi o mar. A pedra de Valar é enorme, pero é moi plana, e, polo tanto, o mar, cando se mete debaixo, pois levanta un pouquiño, e como está inclinada, pois móvese, é dicir, escorre, e vai en caída, non? Deslízase. E posiblemente, con esas vagas de mar que houbo, pois con un pequeno movimento, algo a desplazou, e entonces colocou-na nun sitio que para Valar. Eso é casi máis probable, non? Porque non pasa de repente, estaba nunha posición que non quedara correcta, e ao mellor, pois, con un movimento que non foi grande, simplemente un pequeno desplazamento, pois provocou que avalase. E sí, e agora avala con facilidade. Como digo eu, a ver, o home non pode reemplazar a natureza baixo ningún punto de vista. Entonces, o que non pudo facer o home, o fixo a natureza, punto. Sí. O sea, nada. Efectivamente, e ese, mira, un dos maiores errores, xa falando das persoas e dos homens, efectivamente, homes e mulleres, é alonxarnos da natureza. Canto máis nos alonxamos, peor nos vai. Entendes? É dicir, nós somos parte da natureza, temos que estar en consonancia con ela, porque formamos parte deso, non? E entonces hai que, e ás veces imos en contra, e despois, bueno, pois a verdad que ás veces pois venos de volta ese mal que lle facemos, non? E entonces, por eso, pois eu creo que foi así, y así será luego, seguramente. Bueno, Jean, le mando un abrazo grande, desde ya, como siempre digo, en nombre del ABC del Partido de Corcubión y nuestro presidente, don Carlos Amejeira Miñones, y toda la comisión directiva, por supuesto, le queremos agradecer infinitamente que nos dé la posibilidad de hablar con nosotros y decirle, por supuesto, que esta casa está abierta para usted el día que quiera venir, va a ser muy bien invitado, muy bien recibido, porque nosotros tenemos en el pecho grabado algo que nos lleva a decir lo que somos los representantes e fillos da Costa da Morte, tanto del norte como del sur. Y eso nos pone muy orgullosos. Pois eu agradezo, tamén, bueno, quero mandar desde aquí un saludo a toda esa xente que ainda tengo corazón aí, ainda leva no corazón esta terra. Pois nada, pois encantado de falar, un abrazo grande para todas as colonias, esa xente que está aí, e tamén animala a vir a visitar a Costa da Morte, e se veñen a Muxía, porque se ves a Costa da Morte non podes pasar de visitar Muxía, porque ir a barca, pois tamén eu estarei por ali por Muxía, se estou, a min, pois, coñéceme, Muxía, pois, é un núcleo pequeno, con dicir Xan Fernández, ou a miña muller, que se chama Rosa Rial, coñece tamén que ela foi dali. Bueno, pois, encantado de recibilos, e ao mellor, pois, darlle algún libro para que leven para aí, ou algunha cousa, non hai ningún problema. Bueno, así que nada, un abrazo. Y gracias y hasta la próxima, hasta luego. Velai vai na roda do desafío, velai vai co traxe de cotío, velai vai na roda ben agochado, velai vai na roda enamorado. Velai vai na roda do desafío, velai vai co traxe de cotío, velai vai na roda ben agochado, velai vai na roda enamorado. Lero lelo lero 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 lela lero lelo lero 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 lela. Velai vai mira
que lo baile, dio bailador, onde vai ela, no vento da estrela. Hora de vir a la danza, dio afiador, onde vas ti, o meu amor. Y hasta aquí un programa más de Radio ABC. Como siempre queremos agradecerles a todos que están del otro lado escuchando y que nos apoyan permanentemente escuchando estos programas, que nos hacen muy bien a nosotros porque nos dan un cariño muy grande y eso nos representa muchísimo porque es un mimo al alma, sinceramente. Así que bueno, si Dios quiere, nos vemos la semana que viene y nada más. Chao. ABC, órgano de difusión de la Asociación Benéfica y Cultural del Partido de Corcubión. Idea y producción, Daniel Alejandro Pasos. Producción general, ABC del Partido de Corcubión. Buenos Aires, Argentina.